E non sei se escuitastes algunha vez a palabra tequexetéldere. O mellor non, porque é a onomatopeia da muñeira, un son creado por unha señora na estrada. E conto vos isto porque precisamente ali na estrada hai un grupo de música tradicional que desenvolve numerosas actividades culturais e didácticas. Con todos vos, tequexetéldere. Aqueles mozos que realmente non coñecían a actividade, pois quedaron gratamente sorprendidos. Decía, de bote pronto, decía, eran moi reacios, e sobre todo os rapaces eran moi reacios a isto, e despois de 10 sesións, había moitos que nos dicían, oye, pois sí, non era o que eu pensaba, o que era isto, non? Realmente eu penso que cando chegas ao rapaz explicando de onde nace o baile tradicional, o que é unha recolleita, o que é un traballo de campo, o que se facía antes, como lle digo eu moitas veces, as discotecas que eran antes, porque eran realmente as discotecas de antes, non? Cando lle chegas con esa mensaxe, os rapaces cambian un pouco a idea do que é bailar unha muñeira ou unha jota, non? Tequexetéldere conta con 3 seccións: baile, corpo instrumental e pandeireteiras, mantendo un aceptable número de actuacións, mesmo fora de Galicia, pero sobre todo traballan no rescate da cultura tradicional e mantendo escolas de recoñecida traxectoria no mundo do folclore galego. Non é verdade que co tema da logística con esforzos, non? Pero non imos tendo problema. Xa che digo, hai que quitar dun lado, meter noutro e facer, como se soe dicir, en casis de bolillos, non? Pero a verdade é que non temos, por agora, non temos moito problema. Unha vez que o coñecen, eu penso que, e unha vez que te metes un pouco no que a tradición, eu penso que engancha. O folclore galego e o vivilo dentro dun grupo é unha cousa que chega a enganchar. Daí eu, que levo tantos anos tamén, a mí enganchoume, polo menos. Dende comezos de ano, a verdade é que non nos vamos queixando de actuacións, tanto en Galicia como fora de Galicia, prácticamente non paramos. Agora mesmo quedannos, dende aquí ata agosto, se mal non recordo, 4 ou 5 actuacións. Ahora mismo se aposta por galas etnográficas e galas que se asemezca un pouco el folk e outro tipo de costumes tradicionales. Penso que todo ten cabida. Eso sí, o baile tradicional sigue sendo baile tradicional e iso hai que especificarlo no lugar, na zona que se recolleu. Este grupo estradense representa o dinamismo, o avance dentro da música tradicional. Cando aos profanos nos parece todo igual, a gaita, as pandeiretas, eles fanos ver os distintos matices. O montaxe dun baile dunha peza de pandereta, unha peza de gaita, ten o seu motivo e o seu porqué. Foi recollida en tal lugar, de tal provincia, de tal concello. Non todo o mundo bailaba da mesma forma. E, aínda que haya parecidos, sempre hai unha identidade de cada lugar e cada... Incluso no mesmo concello hai varios lugares que se bailaba de forma diferente. Eu penso que con respecto a tequexetéldere, a idea, por de pronto, é seguir mantendo a línea que estamos seguindo de traballo sin desbotar a posibilidade de poder medrar na agrupación como si, vamos. Pero, evidentemente, é seguir a línea de traballo que estamos mantendo. É unha experiencia inolvidable e é un orgullo como intentar demostrar e ofrecer o que eu asimilei e tamén demostrar e ofrecer as diferentes recollidas e traballos de campos que fixen a nivel galego, territorio galego. E dicíamos antes que o San Xoán en Panxón arrancaba cedo, nin máis nin menos que ás 10 da mañá, pero é que, ademais, teñen